Ben, pois, moi boas noites a todo o mundo que estades aquí. Moi boas noites a Roberto Meracovas, que veu desde Ponteareas, hoxe aquí para presentar este libro que ven de sair do prelo hai moi pouquiños meses. Temos aquí tamén a representante da editorial Belagua. Bueno, Roberto Mera está facendo a presentación deste libro por varios lugares e agradecemoslle moito que escollera Ribadeo, aquí no extremo norte do país, no extremo norte e nordeste, para facer esta presentación desta historia tan bonita, tan épica, tan perigosa e tan esquecida de persoas que deron o mellor da súa vida pola defensa da liberdade, pola defensa da democracia, e que en momentos ben difíciles pois tuvo que facer frente a situacións do fascismo, da guerra civil, da Segunda Guerra Mundial, por un periplo de moitos sitios hasta acabar no exilio, do que nunca máis volveu, non? A verdade é que saber quen foi quen nos anos da guerra e da posguerra é algo moi descoñecido, aínda a día de hoxe. Entre tantos persoeiros que nomean as nosas rúas, e Ribadeo, afortunadamente, é un lugar onde homes e mulleres con historia digna nomean e presiden as nosas rúas, pero seguimos tendo un valeiro moi importante de figuras máis ou menos contemporáneas que poidan ser exemplo de valores reais para a nosa sociedade, como é o caso de políticos como este señor, como este home, como Alejandro Viana, unha persoa de orixes humildes, que participou activamente na vida social, na vida económica, na vida política de Vigo, na vida política da Segunda República, que foi deputado no 36 por Izquierda Republicana, e que foi unha das persoas pois que na aprobación do Estatuto de Autonomía de Galiza pois estaba en Madrid cando se presentou nas Cortes. De aí que cando se produciu o levantamento do golpe de Estado, pois afortunadamente para el non estaba aquí no país, senón o seu destino sería outro, non? Tivo un papel humanitario moi importante axudando a fuxir a milleiros de persoas nas gadoupas do fascismo, non? Foi unha persoa da que a maioría de nós, por non decir todos nós, descoñecíamos. Eu empecé a coñecer cando empecé a ler este libro, que, por certo, é de moi agradable lectura, e vai confesando o seu autor, que é o seu sobrinho bisneto, que el tamén lle pasou o mesmo, non? De que unha persoa que el lle escoitaba o seu avó, que hasta non hai moito viviu, creo que con 101 anos, e que o seu avó contaba algo do tío Alejandro, e que o tío Alejandro, pois na mente de un Roberto Mera de hai moitos anos, dicía, pero con quen luitou o avó Alejandro? No bando dos nacionais. Pois, avó, luitaches no bando equivocado. Claro, o seu avó Alejandro, como tantos outros, porque Galicia tardou moi poucos días en caer, todos tuveron que luitar no bando nacional, que se dicía, non? Entón, quizá esa historia do tío de Alejandro, do avó, pois era algo que foi esquecido hasta que, pois, rebuñando con interese, pois Roberto descubriu pois un guión de película. Vin por aí, por algún medio de comunicación, non sei se por invento do periodista ou por suxerencia túa, pode ser esta figura equivalente a un Schindler, a un Oscar Schindler galego, non? Pola cantidade de xente que salvou tanto na última parte da República, xa baténdose en retirada, desde Valencia e desde Cataluña, e logo tamén finalmente a Francia, unha Francia que nos primeiros meses prebélicos da Segunda Guerra Mundial pois tampouco sabía que facer con tantos milleiros de refuxiados españois, e que logo, bueno, pois tuvo uns periplos terribles
perseguido pola Gestapo, perseguido polos servicios de información franquistas, e que ao final acabou fuxindo e salvando a vida, pero non sin antes salvar a vida de moitísimas persoas, de moitísimas familias, non? A verdade é que eu gustaría me imaginar que daría de sí a nivel de coñecementos se na nosa historia recente ou na nosa historia que se estudia nas escolas puidera aparecer a historia deste Alejandro Viana, non? Unha persoa, un diputado da Segunda República que arrisca a súa vida e que, emprende un viaxe finalmente que acaba en México, donde se acaba reencontrando coa súa muller, creo que 11 anos despois ou algo así, non? Non sei se o guión, como Óscar Schindler e a lista de Schindler, pois xa esgotou todo o guión, ou non sei se algún director galego ou español podería tirar mao deste fermoso guión para levar a vida, a imaxe, o celuloide, pois unha película destas andanzas de Alejandro Viana. E tamén, aparte de todo isto, que seña aquí en Ribadeo, tamén é un acto como estamos moi contentos de que se faga isto aquí, sei que se fai noutros, que se vai facer noutros concellos galegos, pero tamén estamos moi ledos de que se faga aquí, porque despois de 40 anos de dictadura hai 40 anos de democracia, pero hai, como tú dices no libro, hai como un pacto de silencio, ou como houbo como un pacto de silencio, e xa está ben 80 anos de tanto pacto de silencio, non? E aquí precisamente estamos traballando nun proxectiño que levamos con moita discreción, estamos traballando desde hai un tempo, e que queremos, dentro de pouco tempo, pois facer un recoñecemento público permanente, perpetuo, digno de todas aquelas persoas que loitaron, que morreron inocentes ou que loitaron pola legalidade, pola república, pola democracia, e aí estamos traballando. E esperemos que dentro de pouquiño o lo podamos decir. Non lo podemos decir, non é porque non queramos decírvolo, sino porque está todavía en unha fase, digamos que está no forno, está preliminar, pero pensamos que está consolidado e esperemos que dentro de moi pouquinho tempo se poida facer público. Pero son actos de reivindicación permanente en positivo e para decir que, claro, non para decir aquilo de aquí pasou o que pasou, sino aquí houve unhos perversos que vulneraron a orde constitucional, que vulneraron a lei e que fixeron creer que os que defendían a lei e a legalidade eran os insurrectos, era o mundo ao revés, non? E xa está ben de eso. Non é que teñamos que redescribir a historia, temos que contar a historia tal e como foi. E desde logo en Ribadeo, hoxe principiamos con este libro e dentro de pouco tempo con outra cuestión moi bonita tamén, estou convencido deso. Así que, sin máis, é a miña brevísima presentación, e cedo a palabra ao autor deste libro, a Roberto Mera Covas, que ademais, pola súa trayectoria profesional, política, pois fala dunha maneira maravillosa e estou convencido de que vai ser un rato moi agradable e que nos vai levar a todos a que cando saíamos de aquí vayamos comprar o libro que ten aquí a editorial Belagua disposto para todos vos. Así que moitas gracias e cando quedas. Bueno, boas noites a todos e a todas, moitas grazas pola vosa asistencia. Moitas grazas a Fernando, o alcalde, pola súa presentación, a Pilar, a concelleira de Cultura, a Alberto tamén, que estivo axudando para organizar este acto. Para mí é unha satisfacción estar tamén en Ribadeo, que como as antípodas, non, de Ponteareas, que é a xeografía galega. Entón, a cosa porque había moitos anos que non me atopaba con Fernando personalmente, non? E no seu tempo tivemos moito trato e moita relación pola actividade política. Entón, para mí é unha satisfacción especial estar aquí hoxe. Bueno, realmente, eu sempre empezo estas presentacións confesando que para min escribir este libro probablemente foi o máis importante que fixe na miña vida, por lo menos ata agora, non? Non escribir un libro, que tamén é unha novedade, nunca escribir antes un libro, sino o feito de facer un traballo que significou na práctica resucitar a unha persoa que estaba morta, non? Que estaba morta no sentido máis fondo da palabra, máis duro da palabra, que estaba totalmente esquecida
E todo ese proceso de investigación que agora de alguma maneira culmina coa publicación do libro para chegar a máxima xente posible, a poboación en xeral, pois un ten esa sensación, non? De resucitar a unha persoa. É unha experiencia pois única, non? Por iso digo que é o máis importante que fixe na miña vida, o que non creo no máis alá, nin en cuestións desa índole. Moitas veces penso, non? Digo, bueno, se este home de alguma maneira fora consciente ou coñecedor de toda a ocultación, non? De todo o descoñecemento o que estivo sometido durante 70 anos xa, que vai facer agora do seu falecemento, e agora vise que de repente ese esquecemento pasa, é casi ao contrario, é dicir, a un nivel xa de divulgación e de coñecemento social tan importante, pois seguro que estaría moi satisfeito e descansaría en paz, non? Esta vez sí, non? Descansaría con esa satisfacción, non? Eu, como decía antes Fernando, e como no meu caso moitos outros de traballos desta índole, o rescate e a resurrección de Alejandro Viana xurde en boa medida de casualidade, non? Por o ámbito familiar. Como decía antes Fernando, o meu avó, xa dende pequeno recordo sempre, cando visitábamos, que falaba moito, facía mención, máis que falar moito, facía mención con frecuencia ao seu tío Alejandro, non? O tío Alejandro, que fora deputado, que morrera en México, e con ese punto de orgullo, porque fora deputado, que habían deputado na familia. E máis, era moi querido, por lo menos naqueles que o coñeceran como o meu avó, ainda que era moi noviño, no ano 36, cando xa foi a última vez con mirou na súa vida, non volveu a verlo nunca máis. Sí que había ese cariño especial ata o punto de que o meu irmán pequeno se chamase Alejandro, en memoria do famoso tío Alejandro, e moitos máis Alejandros hai tamén na familia, non? Pero, bueno, durante moitos anos ou décadas era simplemente unha cuestión anecdótica. O meu avó non dicía de que fora deputado, nin por que morrera en México, non? E ata pasados moitos anos, e cando un colle xa unha formación política e histórica que lle permite, en este caso me permitiu, un día tamén de casualidade, pois facer a ecuación e sacar a conclusión, de dicir, bueno, México foi o destino da maior parte dos exiliados, foi deputado, a ver se que foi deputado republicano e se tivo que exiliar. Pensaba que fora a México por cuestións de emigración, como outras persoas da miña familia que tamén foran para América, non? E cando fago esa ecuación e marco esa hipótese e o consulto como avó, o meu avó me confirma, efectivamente, sí, claro, era deputado republicano e morreu en México exiliado, non? Bueno, o meu avó tiña guardadas, estou falando non de hai tantos anos, estou falando de principios do ano 2000, eu xa tiña 30 anos, máis ou menos. O sea que, bueno, de feito, en parte cheguei un pouco tarde, porque isto se me podía ter ocorrido antes, e tenía tido a oportunidade solamente de coñecer e entrevistar a xente que morreu na década dos 90, que podía ter dado información interesante sobre o meu tío bisavó, porque incluso había xente que o coñecera que faleceron nesa etapa, non? Bueno, o meu avó, cando plantexo isto, pois saca incluso unhas cousas que tiña guardadas, nunca as sacara antes, a pesar de que falaba moitas veces o seu tío Alejandro, e tiña un cartafol, un recorte de prensa do Faro de Vigo nos anos 90, donde se recordaba un pouco Alejandro Viana sobre toda a súa vida en Vigo, a súa trayectoria en Vigo, que fora moi relevante, destes artigos sobre a historia de Vigo, non? De persoeiros de moitas décadas, e tamén se comentaba algo moi breve, alguna referencia, pero se notaba que non eran referencias documentadas, sino por cuestións orais, de que tivera un papel importante en Francia para axudar os refugiados, pero sin demasiadas fonduras, non? E logo o meu avó tiña algunhas anotacións feitas tamén, mecanografiadas, de algunhas cosas que lle pediran de la enciclopedia gallega para facer algunha cousa sobre o seu tío, e algunha foto, un par de fotos nada máis. Bueno, eu con iso xa foi suficiente para decir, bueno, aquí habrá que indagar, porque pode ser que detrás haxa unha gran historia, non? E efectivamente empezo xa o traballo de investigación, e primeiro entrevistando as fontes orais que ainda vivían, basicamente os seus descendentes indirectos, porque non tivo descendencia directa, non tivo fillos, todos os seus sobrinhos que vivían ainda aquí en Galicia, en Pontareas e en outros lugares de Galicia. Bueno, fixen esa recopilación de información das persoas que eran do seu ámbito familiar que o coñeceran ata o ano 36, o que sabían tamén así de oídas, porque pois do 36 evidentemente por correspondencia nada, porque estaba toda censurada ata que morreu Alejandro Viana no ano 52, pero bueno, xa dai se sacou bastante información, se obtive incluso materiais de moito valor, en concreto fotografías, e conto esta anécdota porque tamén un pouco ilustrativa, non? Do nivel a veces de
esquecemento incluso dentro da propia familia, ou a veces incluso mellor de estigmatización, non? Porque moita xente que foi represaliada, eso tamén implicou no ámbito familiar un certo sentimento de estigma, non? Me acordo de chamar a unha sobrinha política del para preguntarlle, para pedir información, preguntar se tiña tamén fotografías, e me di que sí, que ten bastantes fotos, le un álbum de fotografías de Viana, e digo se podo facer copias, e a contestación que me dá é non, vouche mandar o álbum, regalocho, porque como xo que tes interés, porque iso está aquí nun fallado e calquer día iso tiran, porque aquí non lle interesa a ninguén, non? Esa foi a resposta. Recibí un álbum con 50 fotos de Alejandro Viana dos anos 10, 20, 30, ata o ano 52 que el morre, que son unhas auténticas xollas, non só dentro do punto de vista de que sale Viana, senón de outras cuestións que salen de balneario, de esa época, non? Que además son fotos postais con manuscritas, con cartas, correspondencia, digamos, en formato de postais, non? Bueno, a investigación logo continúa xa a partir de aí, cando xa teño máis pistas, máis datos, indo a arquivos, moitísimos arquivos en Galicia, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, arquivos en Francia, en México, en Portugal, moitísima información a nivel de hemerotecas, sobre todo 36 cara atrás, de todo o que era a súa vida en Vigo, moitísima información no Faro de Vigo, el pueblo gallego, nos xornais daquela época en Vigo, moitísima información tamén en arquivos da súa etapa despois do 36, moi dispersa, en fondos de partidos políticos, en arquivos do Estado, como decía antes, en arquivos en Francia, donde aparece un rastro documental inmenso. Empecé a xuntar unha cantidade de pezas para completar o puzzle da súa vida, que realmente era e é inmenso, non? Bueno, incluso nas fontes de información empecé a darme conta de que aparecía tamén información que un ámbito importante para buscar datos sobre a súa vida eran as memorias de exiliados. Empecé a topar autobiografías, memorias de exiliados, tanto coñecidos como persoas anónimas que cando chegaban a América decidían escribir e publicar as súas vivencias na guerra, no exilio, e aí me aparecían con frecuencia referenzas, a veces moi interesantes e importantes, de Alejandro Viana polo contacto, pola relación que eses exiliados tiveran con él e que o relataban nos seus libros, non? Por exemplo, hai unha pasaxe no libro nun momento dos máis épicos e dramáticos, cando os nazis chegan a París, ele escapa a Burdeos. Eu ao principio non tiña moita información de que fixera en Burdeos, sabía o que pasaba despois, pero había aí unha pequena lagoa, un pequeno punto escuro, e un día topo nunha biografía tamén destas descatalogadas, unhas memorias de Ramón López Barrantes, que era o presidente do Banco Exterior de España, que conta como chega a Burdeos, se atopa con Alejandro Viana na sede do organismo que el dirixía, que estaban fletando o último barco xa no medio dos bombardeos os alemáns, e el conta aí todo o que trata con Alejandro Viana, como lle dá aloxamento, como lle consigue pasaxes, e incluso que Viana está pensando e sentindo nese momento do que está acontecendo, do que está pasando nese momento, incluso poñendo en boca dele, en primeira persoa, como se fora ele o que está falando nese libro de memorias, non? E me aportou precisamente esas pezas do puzzle desa parte da súa vida que non as tiña, e que enviesa moitas outras referencias en bibliografía destas características, non? Bueno, desta maneira chego ao ano 2010, 2011 xa con unha cantidad de material inmenso e decido que hai que empezar a darlle forma. Todo iso está ordenado, pero hai que empezar a redactalo e contar a súa vida, non? A súa vida dende 1877, que cando nace con tareas. Bueno, ese traballo de investigación se plasma en un traballo. Este libro ten 260 páxinas, se o traballo publicado tal cual está, tería 1600 páxinas aproximadamente, non? Da cantidade de información e material de toda esa vida tan intensa. Entón, bueno, o traballo de investigación, o redacto, como dicía antes Fernando, teño a oportunidade de leer yo mo avó para que soubera realmente de toda a vida, sabía pues un 20% de todo o que eu descubrira, todo o demais era descoñecido para ele, se levou a satisfacción de saber todo o que vivira e todo o que pasara, porque aguantou estos 101 anos con moitísima lucidez, afortunadamente, non? Bueno, nese punto, claro, o seguinte paso é dicir, bueno, ahora hai que darlo a coñecer, isto non pode quedar simplemente no meu coñecemento, no meu avó e da familia. E ao marxen de publicar algúns artigos, algúnas revistas, algúnas publicacións, en Grial e tal, bueno, surdiu a oportunidade, grazas á editorial Belagua, de publicar un libro, porque efectivamente era a maneira, bueno, a película sería xa genial, porque nos tempos que vivimos, por desgracia, pois os libros non ten tanto impacto para chegar a xente como o audiovisual, pero bueno, en todo caso chegou a oportunidade de plasmar iso
nun libro, non? Claro, o punto de partida é ese traballo inmenso, e aí xurde, digamos, dous retos fundamentais, e un é, primeiro, reducir esa información para que o libro teña unhas dimensións asequibles. Eu, evidentemente, o que quero é que se coñeza a vida e a figura de Alejandro Viana, non? O que representou, e o que non quero é un libro donde se recolle absolutamente todo o que atopei e que investiguei, para ter un libro enorme que o único sirve para poñer nunha estantería, que cholerá algún investigador que busca algo que lle interesa sobre alguna materia relacionada co libro, e pouco máis, e que cho compran os teus amigos por compromiso e aí se queda a cousa, non? Entón, o primeiro era reducilo, resumilo. E o segundo era tamén cambiarlle o estilo, que non fora un estilo moi académico, que non fora moi denso, que non tivera demasiadas referencias a pé de páxina, coas fontes, porque eso dificulta a lectura. Bueno, o primeiro dos retos, o de resumir, a mí xa me deu moito medo, porque eu, para resumir, non sei se vou descomprobar seguramente, para resumir son bastante desastre, non? Pero, bueno, unha vez que empecéi, a pesar da dor que me provocaba recortar, porque todo o que recortaba me parecía importante, que a xente soubera, pero a pesar diso, empecé a facer ese esforzo, e a medida que iba avanzando me daba conta que era moi boa solución, non? Me daba conta que así sí que se podía ler o libro e ser asequible, non? E ao final, pois, se reduciu o que vedes aquí, que é un libro nunhas dimensións moi normais, que por dimensión se lee en moi poucos días, sin demasiada dificultade, non? Ese problema ou esa dor de recortar e de alguma maneira privar a xente de saber máis cousas sobre Alejandro Viana, resolvímoslo ao final dunha forma que é bastante satisfactoria, que vou comentarei con un pouco máis detalle, que é a través dunha páxina web donde hai moita máis información e donde vai estar colgado en breve o traballo de investigación completo para quen queira buscar máis datos, máis información para outros investigadores, etc., a máis de outros materiais, que logo comentaremos. E despois o segundo reto era cambiar o estilo. Bueno, eu aí xa me daba máis medo aínda que o de resumir, porque eu de estilo literario, nada, eu por profesión me dedico a facer demandas judiciais e por actividade política notas de prensa, pero escribir un libro e darlle así un toque literario, pois a priori era así un pouco complicado. Bueno, a sorte que tiven foron os materiais que tiña entre mans, non? E se o libro final é bastante asequible, por menos iso é o que me di a xente, xa non só os amigos, sino xente que non coñezo, que é máis de fiar, que din que é un libro ameno, que se lee rápido, que non é unha biografía ao uso, que normalmente son máis densos, máis lentos para a súa lectura. Se iso é así, é gracias precisamente aos materiais, non é mérito meu, senón que todo ese material en forma de correspondencia de Alejandro Viana, de outras persoas con Alejandro Viana, esos documentos oficiais, esas memorias ou esas autobiografías onde se fan referencias a él, pois me permitiron que eu fixera un labor de narrador donde de alguma maneira intento pasar o máis desapercibido posible e que falen os protagonistas, que sexan eles os que falen. Eu ao principio daba voltas e dicía, bueno, como que estilo, claro, de repente, lendo os textos, dicía, pero vamos a ver, pero se isto xa está escrito de unha forma casi literaria, porque daquela escribían así, escribían con un vocabulario moi coidado, escribían con un estilo como máis solemne, non? E entón, pero se isto xa está escrito con estilo literario, que vou esforzo a facer eu? Ningún. E entón o que fixen foi ordenar eses materiais, ilos enlazando de unha forma congruente, ter un fío argumental que tivera esa coherencia, esa lógica, e ir reproducindo literalmente, sin tampouco estenderme moito, é dicir, os materiais están escollidos, están resumidos, pero son literais, é dicir, é o que decían os protagonistas desta historia, non? E desta maneira, efectivamente, queda áxil, ten un bon ritmo, en moitos momentos incluso pode dar a sensación que parece casi unha novela, primeiro porque hai moitos materiais que organizados de xeito parecen diálogos, non? Os típicos diálogos dunha novela, e ademais porque a historia é unha historia épica en unha parte importante da narración, non? Entón, con eses dous ingredientes, pois é doado que efectivamente o libro poda ser entretido, non? Bueno, vamos a ensinar ahora aquí nesta presentación así rapidamente o que acabo de explicar con imaxes. Bueno, ainda que incluso no libro nun momento dado leades algunhas expresións ou algo na miña boca que poden parecer licencias artísticas, non o é. O digo porque agora me acabo de acordar unha pasaxe onde se di que un día soleado donde Viana con 12 persoas marcha en coche de Figueres para intentar cruzar os Pirineos
para Francia, cando poño que era un día soleado non é unha licencia artística que eu me tome, porque hai unha fonte oral, que ademais está en YouTube, unha persoa que conviviu con Viana nese momento, donde explica efectivamente que ese día era un día soleado. Por tanto, o di unha fonte que foi, digamos, que viviu ese momento, e por tanto non podemos cuestionalo. Bueno, decía que aquí, así a modo de exemplo, isto é unha carta de Bernardino Machado que me dá pé a comentar unha cousa. O traballo de investigación dicía que acabei en 2010, pero realmente non acabei. O traballo de investigación sigue aberto, eu creo que vai seguir aberto toda a vida, porque siguen aparecendo materiais e materiais continuamente. Por qué? Porque nos últimos anos, bueno, na última década, houve moitos avances tecnolóxicos, todo o que ten que ver con internet, a digitalización de documentos, e entón pasamos dunha época onde para facer investigación ibas aos arquivos, mirabas os índices, os fondos que había, e con certas pistas, pois buscabas para topar cousas que podían haber eses arquivos que te podían interesar. Hoxe en día vai avanzando cada vez máis rápido na digitalización de todo ese tipo de documentos, e iso permite que por internet, facendo búsquedas periódicas, te aparezan documentos, neste caso de Alejandro Viana, non? Hai uns anos, non moitos, facendo búsquedas que fago periódicamente, de repente me atopo con 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora o presidente da República Portuguesa, que se tivera que exiliar a Galicia nos anos finais do 20 e os anos 30, con motivo da ditadura de Salazar, e descubro, gracias a esas cartas, que Alejandro Viana era como o seu anfitrión aquí en Galicia, que estaba apoiando incluso económicamente os exiliados que estaban aloxados en Vigo, na zona sur do país, que era algo do que non tiña nin a máis mínima idea. Eu non tiña nin a máis mínima pista de que Viana pudiera ter relación con Bernardino Machado. Sabía que tiña moita relación con Portugal, por moitos motivos, pero isto nin a máis mínima idea. A mí nunca se me tería ocurrido ir á Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado, onde están depositados estes materiais, a buscarlos. Por que apareceron? Por lo que acabo de comentar, por eses adiantos que permiten atopar cousas agora en lugares insospeitados que antes nunca buscaría, non? Esta é unha carta a Bernardino Machado, esta é outra tamén, unha carta a Alexandre Bóveda. Bueno, vades ir vendo que as relacións de Viana era con persoeiros supercoñecidos, non? Que seguramente moitos chegaredes a conclusión, como me pasa moita xente, e como é posible que nunca escoitara falar deste, por lo menos o nome e o apelido, vendo con quen se relacionaba, non? Esta era a súa época en Vigo, cando estaba no Concello como tenente alcalde. As súas relacións con Portugal eran tan intensas que a veces que incluso organizaba un partido do Celta de Porto para recadar fondos para un sanatorio portugués, non? Isto é unha entrevista en El Pueblo Gallego xa no ano 33, cando se presenta como candidato nesas eleccións, non se ha elixido, pero aí fala moito do seu pensamento político, o seu ideario, o seu concepto da política, que tamén é moi interesante. Isto é unha carta a Martínez Barro, que hai documentos que teñen máis interese na miña zona. Amado Garra foi un dos agraristas máis importantes do momento agrarista, que era de Ponteareas. Isto é unha carta onde pide que se lle nome embaixador en Lisboa o presidente das Cortes. Bueno, isto xa é un documento da Guerra Civil, cando un sobrinho del morre en combate, era tenente médico, bueno, era médico e se alistou ao exército e deu a súa vida pola democracia e a república, e os seus fillos quedaron orfos, e é o documento onde se lle nomea ao seu tío Alejandro Viana titor destes nenos, non? Aquí temos tamén, bueno, unha ficha modelo do Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, que é un dos organismos que dirixe en Francia para axudar e evacuar aos refugiados. Esta é unha ficha modelo, unha ficha concreta de filiación dun refugiado, como este, había miles e miles delas, en arquivos como do PNV en Bilbao, en outros lugares en outros arquivos do Estado, donde veñen todos os seus datos, está asinada por él, abaixo, como vedes, a Viana, que como asinaba. Esta é unha das miles de cartas tamén que atopei del como director do SERE. Moitas son cartas de formulario, dando subsidios, comunicando un embarque a centos de refugiados, pero hai moitas que teñen contido, que son as que se utilizan aquí, cando el trata cos seus representantes nas diferentes cidades francesas onde hai campos de refugiados ou onde se fan os embarques, non? E os experiencias colectivas que dan moita información moi interesante para entender todo o que estaba vivindo e o que pasaba, non? Estas son as declaracións que el fai en París a raíz de unhas intervencións policiais e judiciais que se fai sobre o organismo que el dirixe, e onde el moi diplomáticamente ten que sair a defender a súa actividade e tamén a defender o goberno francés, que seguramente non tiña moita defensa, pero había que ser moi diplomático nese momento, non? Unhas declaracións que fai ante os xornalistas nunha ronda de prensa en París nesa noite. Isto é unha postal xa cando fuxe de París a
a Burdeos, a súa irmán, simplemente para decirle que está en Burdeos. Sabedes que ten o cuño da censura militar, co cal tamén estaba facilitando aos franquistas saber onde estaba nese momento, e ele era un dos buscados, ademais, polos servizos secretos franquistas en Francia. Isto é unha carta del, dende Marrocos, cando xa está escapando hacia México con toda esa outra odisea por África, que manda embaixador, o antigo embaixador da República en Londres, a Pablo de Azcárate, explicando as xestións que están facendo para intentar sair de Marrocos cara a México. Fichas de inmigración, tanto da súa muller como a del, cando entran en México, como asilado político. Estas son unha das fotografías que comentaba antes, non? Que conseguí a través da familia. Tamén no arquivo Pacheco de Vigo hai moitas, porque claro, ele era un persoeiro coñecido e adiñeirado, ademais, e por tanto hai moitísimas fotografías. Isto en Mondariz Balneario, moitas fotos tamén en balnearios, onde acudía habitualmente. Isto va tamén con persoeiros coñecidos de Vigo, como o Dr. Corval, o médico dos pobres, que ten tamén unha rúa en Vigo, para os que teñen relación con Vigo seguramente vos sonará. Bueno, decía antes, non? Estampas moi curiosas, non? De esa pose con esas mulleres co traxe tradicional galego aí no Río Tea. Eles, por suposto, traxeados. Isto é do Círculo Mercantil de Vigo e de Coruña, un encontro que celebran, está aí tamén, entre os directivos. Esta é a Corporación de Vigo entre o ano 23 e 26, con Gregorio Espino, que algún vos sonará si deis a Vigo porque ten unha avenida moi importante en Vigo, que é o alcalde da dereita, ele era teniente alcalde, logo foi alcalde varios meses cando dimitiu Gregorio Espino. Outro acto tamén, nesa época da súa actividade na vida municipal. En Portugal, dicíamos antes que tiña moita relación con Portugal. Bueno, o feito de poñer estas fotos ahora tamén na web tamén me pode facilitar identificar a persoas que eu non coñezo, pois eu non sei quen é este señor, non? E a mellor é un persoeiro coñecido en Portugal, non? O mesmo pasa nesta foto, o do medio de Amado Garra, o agrarista, do que hai moi poucas fotos, por certo, en internet, e de calidade ninguna, que é a mellor. O da esquerda non teño nin idea quen é, pero seguro que ha de ser algún personaxe coñecido, estaban en Mallorca por algún tipo de actividade política. Bueno, isto é unha orla do Frente Popular nas eleccións de 1936, cando el sai elixido deputado. A esquerda do recado están os deputados galegos, e aquí, ampliado á dereita, ainda que non ten moita definición, abaixo vedes a Alejandro Viana, bueno, a dereita inconfundible a Castelao, a esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que foi alcalde de Pontevedra, era íntimo amigo de Alejandro Viana. A esquerda de Viana está Suárez Picallo, co que tamén compartiu moitísimas vivencias durante a Guerra Civil. Por tanto, bueno, sabedes que el estaba, digamos, nun círculo de persoeiros, de personaxes políticos supercoñecidos, non? Isto para que faredes unha idea de que na época en Vigo era un persoeiro relevante, un persoeiro relevante. Este é un libro do ano 30, onde se fala de diferentes cuestións relacionadas coa vida de Vigo, política e social, e onde se fai unha semblanza sobre Alejandro Viana como un persoeiro moi relevante, non? Da vida viguesa. Estos xa son fotos do exilio, aí coa súa dona no medio. E isto son varios pantallazos da páxina web, que é unha páxina modesta, pero moi práctica para o que para a finalidade que ten, donde temos a información biográfica, resumida, donde vamos ter, como dicía antes, o traballo de investigación unha vez que o coordinemos ben coa estructura do libro, galería de fotos, todas as fotografías están aí disponibles, arquivo documental, onde iremos subindo digitalizados documentos que temos tamén, e máis información que pode ser tamén de interese para outros investigadores. Ben, o libro empeza no ano 36. Viana no ano 36 xa ten casi 60 anos. Non é un rapaz, xa ten unha vida detrás, non? El nace en 1877, nunha familia moi humilde en Pontareas, pero, e isto xa son cuestións de comentarios da familia, do meu avó, que tivera moito trato coa nai de Alejandro Viana, coa súa avoa, que era un rapaz que destacaba, non? Se notaba que tiña aptitudes, capacidades. Entón o mandan para Vigo moi pronto, con 14 anos, a traballar para unhas familias adiñeiradas de Pontareas que tiñan os seus negocios en Vigo, non? E ali empeza xa a destacar rapidamente, formase no círculo mercantil, adquire unha formación económica, contable, incluso de idiomas, francés, que lle vai servir logo de moito no exilio, e rapidamente empeza a destacar nas actividades empresariais. O poñen ao frente dunha empresa donde acaba sendo un dos tres socios, unha empresa que lle vai a reportar a él unha gran fortuna, non? Xa mirarade nas fotos, vos podéis imaginar que era unha persoa adiñeirada, non? Desa época. Que era unha empresa moi curiosa, porque era unha empresa que se dedicaba a comercialización e a exportación de ovos.
e eran os que recollían os ovos, prácticamente todos teñan un monopolio dos ovos na provincia de Pontevedra e no norte de Portugal ata Matosiños, con delegacións en moitísimos concellos, moitísimas vilas, en Portugal, etcétera, etcétera, e incluso en outros lugares do Estado, e exportaban os ovos a Marrocos, a Inglaterra, etcétera. Para que os fagades unha idea, en teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo, depois das conservas e pouco máis, o seguinte son os ovos. Pero era a única empresa, porque de conservas había moitas. Entón, eso nos permite entender como Viana no ano 36, e por cálculos que facemos estimativos con certo rigor, tiña un patrimonio máis ou menos equivalente ao que se serían entre 3 e 4 millóns de euros. Ese era o capital que tiña xa, digamos, acumulado nesa época. Ademais desta empresa, el tamén ten participación no ámbito das conservas, de conserveiro, porque el casa con Josefina Dotras Fábregas, que é filla de cataláns que viñeran para aquí no século XIX, XVIII, na Salgadura, que logo se dedican a conserva, e el tamén se convierte en conserveiro, é de feito directivo da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, representante dos exportadores do Porto de Vigo, despois é tamén presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das empresas máis importantes da cidade nos anos 30, é promotor do Estadio de Balaídos, do campo de fútbol do Celta, un dos promotores, con varias persoas máis. Bueno, no ámbito económico, como digo, ten moitísimas iniciativas empresariais importantes e exitosas. No ámbito persoal, ademais de casar con Josefina, dicía antes que non tivera descendencia, pero tamén xa como mostra do seu altruismo, da súa xenerosidade e humanidade, el tivo, ou decidiu no seu momento, acoller a 6 sobriños del, que quedaron desamparados cando morre a nai dos rapaces, que era irmán de Alejandro Viana. Morre, o pai parece que os deixa así de lado e os nenos aparecen todos en Ponteareas descalzos. Os acordaba o meu avó porque éramos os curmáns, que un día chegaron ali os 6 nenos a Ponteareas descalzos, os pobres, totalmente abandonados. Colleu os 6 e, de feito, teño fotos deles, das comunións, claro, foi un cambio na súa vida absoluto radical, non? Deulle formación, deulle toda a atención, como se fora o seu pai e a súa nai, non? Bueno, el, no ámbito social en Vigo, ten unha participación en moitísimas iniciativas importantísimas, é un dos fundadores do Ateneo de Vigo, acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era unha das institucións máis importantes da cidade, é cofundador con Portela Valladares e un grupo reducido de persoas del Pueblo Gallego, un dos xornais máis importantes do primeiro terzo do século XX en Galicia, é o seu primeiro conselleiro delegado na editorial que publicaba El Pueblo Gallego nos anos 20, e, bueno, participa en moitísimas iniciativas sociais, crea unha fundación Alejandro Viana de apoio á infancia. Para que vos fagades unha idea da importancia que tiñan en Vigo, os veciños organizan varias homenaxes a él, ao Dr. Corbal, onde se regalan cartos que destinan a esa fundación de apoio á infancia. E no ámbito político, él rapidamente se mete tamén, dende moi novo, no movimento republicano, e acaba sendo, como dicíamos antes, teniente alcalde con Gregorio Espino no Concello, é realmente o motor do goberno que está no día a día, na loita coa oposición. Gregorio Espino máis unha figura institucional, e logo xa nos anos 30 se convirte en presidente de Izquierda Republicana, que é o partido de Manuel Azaña, que vai ser logo presidente da República, é o presidente provincial, e acaba sendo deputado no ano 36. Durante a República, como comentaba antes Fernando, entra tamén moita relación cos galeguistas, participa intervindo en actos en Vigo no 25 de xullo con Castelao, con Valentín Paz Andrade e con persoeiros tamén por todos coñecidos. E cando chega o ano 36 xa é diputado en febreiro pola Fronte Popular e se marcha a Madrid, e entón chegamos desta maneira a xuño do ano 36. Se celebra o plebiscito, o referendo de autonomía, o Estatuto de Autonomía de Galicia, el ven a Vigo a votar, o 28 de xuño, e o día seguinte marcha para Madrid para entregar o Estatuto aprobado a Azaña, presidente da República, e ao presidente das Cortes. No vídeo que poñamos ao principio hai unha foto que precisamente da entrega dese Estatuto de Autonomía ao presidente das Cortes o 17 de xullo pola tarde, decir, xusto na véspera de que se produza o golpe de Estado. Aí saían presidentes de diputacións, alcaldes de cidades, que moitos deles regresaron esa noite no último tren que viña para Galicia, e moitos deles, por ese motivo, depois perderon a vida nos días seguintes, nas semanas seguintes. El quedou ali, como decía antes Fernando, e grazas a iso probablemente salvou a súa vida, non? Bueno, chegados a este punto, que aí onde empeza o libro, porque toda a parte anterior, que agora explico con un pouco máis de detalle, aquí se resolve en 3 páxinas para contextualizar mínimamente,
Pero é bo entender quen era Alejandro Viana cando empeza a historia que se conta no libro, non? O último que podía ele imaginarse, non xa sabemos o que pasou despois, pero hai que poñerse nese momento, o último que ele podía imaginarse é que nunca máis iba a volver a súa casa despois do 28 de xuño do ano 36. O último que podía imaginarse é que nunca máis iba a volver a súa cidade natal, perdón, a súa cidade de adopción, o seu pobo natal, a Pontareas, que nunca máis iba a volver a ver a maioría dos seus familiares, os seus sobrinhos, a súa irmán, que vivía en Pontareas, que nunca máis iba a volver a ver a moitas das súas amizades, de todas as persoas coa que tivera esa relación tan intensa durante tantas décadas en Vigo, no ámbito político, social, empresarial, nunca máis volvería a estar con todas esas persoas. É importante entender polo significado, digamos, psicolóxico, que iso ten que conlevar para calquera persoa, por moi resistente que sexa, e ademais co feito engadido da incertidumbre, porque nós agora estamos falando disto porque xa sabemos todo o que pasou, pero aí se iniciou non só esa vida truncada que se proxetaba no audiovisual, non? Senón un período de incertidumbre, non sabes o que vai pasar o día seguinte, durante a guerra, unha vez que a guerra e pasas para Francia, exactamente o mesmo, incluso cando estás en México e ainda estamos coa guerra mundial e sigues coa incertidume de ver que vai pasar e se o mellor as cosas cambian en España e efectivamente se pode regresar porque as potencias occidentais interveñen para restaurar a democracia no noso país, non? Bueno, iso é importante tener en conta a hora de abordar a lectura do libro. E durante a guerra está sempre o pé do cañón co goberno, exercendo como diputado, incluso nomean conselleiro delegado do Banco de Crédito Industrial, que é un banco público, e mantense sempre ao lado do goberno, indo a todas as sesións de cortes que se fan en Madrid, en Valencia, en Cataluña, incluída de Figueres, que é a máis dramática, digamos, que se fai nos sotos do castelo, xa con bombardeos, onde nada máis que hai 60 e poucos deputados, dos casi 500 que tiñan as cortes, e entre eses poucos 60 está tamén Alejandro Viana e 3 galegos máis, un deles Suárez Picaño, non? Bueno, aí xa se desmorona todo nos días seguintes, estamos en febreiro do 39, e el cruza con 500.000 de persoas máis os Pirineos, camiño do exilio, non? Bueno, unha vez que cruza, podemos preguntarnos e reflexar, bueno, que necesidade tiña él de quedarse logo en Francia, porque él afortunadamente tiña moito patrimonio a salvo en Portugal, él podía marcharse para México, donde xa tiña 2 sobriños, de feito, exiliados, que escaparon durante a guerra, outro asasinaron en Pontareas, outro morreu como teniente médico que comentaba antes, podía marcharse para México, refacer a súa vida, que volver a súa muller, e aí se acababa todo, non? Pero decide quedarse, e o goberno que preside Juan Negrín no exilio, decide nomealo primeiro responsable da sección de emigración do Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. O Servicio de Evacuación de Republicanos Españois é unha estrutura que organiza o goberno no exilio para atender a ese 500.000 de refugiados que acaban de cruzar, que están en condicións infrahumanas, sobrevivindo, e que hai que axudar como sexa. E dentro dese servicio, además de que se dan subsidios, roupas, alimentos, atención sanitaria, se atende aos mutilados, se atende aos nenos, se intenta localizar as familias que están todas dispersas, porque os homes os meten nas praias, as mulleres e os nenos os dispersan por Francia. Hai que facer tamén o traballo de evacuación, é dicir, a mellor posible ir sacando para outros países, sobre todo onde teñen familiares, a todos os exiliados que sexa posible. E el se pon ao frente diso e é quen se encarga de organizar as viaxes, as expedicións colectivas, que moitas son coñecidas por todos e todas vós, o Ipanema, o Winnipeg, o Sinaya, o Méxique, que son barcos que transportan a miles e miles de refugiados durante o ano 39, rumbo, basicamente a México, pero tamén a Chile, a República Dominicana. Entre eles está Winnipeg, donde Alejandro Viana, aquí estamos tamén con outro persoeiro coñecido xa, este xa a nivel universal, no porto de Burdeos, está con Pablo Neruda, os dous organizando a saída de 2.000 refugiados auspiciado polo goberno chileno que acolle a esos refugiados. E aí está Viana con Pablo Neruda, está documentado, que además estamos dous xuntos nas oficinas, ali traballando nese flete, non? Bueno, a finais do ano 39 xa estamos na Guerra Mundial, Francia, que hasta ese momento estaba máis ou menos tolerando a actividade, empeza a poñerse algo máis nerviosa e empezan a presionar a este organismo, e aí coincide con que Viana pasa de ser xefe da sección de migración a ser director xeral xa de todo o organismo en cuestión, non? E coincide xa coas intervencións policiais,
das oficinas, se lle incautan documentación, os cartos que tiñan en efectivo, hai intervencións xudiciais, causas xudiciais que se abren, está durante moitos meses tendo que ir a declarar os tribunais franceses porque están sendo investigados sobre a súa actividade, a procedencia dese diñeiro, deses fondos. Bueno, así están durante bastantes meses atendendo igualmente aos refugiados nunha especie de semiclandestinidade, dándolle apoio económico, atendendo as súas necesidades, siguen fletando barcos a pesar das dificultades, e desta maneira, bueno, chegamos a xuño de 1940, a maio, xuño, cando entran os alemáns en Francia, e se chegase a París. Hai que engadir unha cuestión, e que, ademais de ser o representante deste servizo oficial, por chamarlo así, do goberno republicano, el se convirte tamén, durante todos os meses, no representante en Francia de organizacións galegas, en América, que recurren a él para sacar a refugiados, a familiares, a amigos, desas persoas que viven neses países americanos, e recurren a Viana para que intenten localizar a esos refugiados e se encargue da súa evacuación. E o que fan estas organizacións é mandarlle os fondos necesarios, e Alejandro Viana actúa como delegado e representante destas organizacións para localizar e sacar en liñas regulares, xa non en barcos fletados ex profeso, sino en liñas regulares, pero se encarga de facer todos os trámites, os visados, permisos de residencia e todo iso para sacar a moitos máis refugiados. Chegamos, como digo, ao mes de xuño do 40, os alemáns xa se están achegando a París, eles agardan casi hasta o último día da entrada en París para escapar a Burdeos. En Burdeos aínda fletan un último barco baixo bombardeos alemáns. Neses días tamén Juan Negrín, Casares Quiroga, un grupo de 15 dirixentes tamén escapan ata Burdeos. El se encarga incluso de xestionarlles o aloxamento, que manexaba eses fondos e estaba actuando codo con eles, pero o sorprendente é que nin ese barco último que fleta, que marchan 500 persoas, entre eles moitos dos traballadores que aínda quedaban do servicio de evacuación, nin nun barco grego, carboeiro, donde Negrín, Casares Quiroga con identidade falsa marchan escondidos tamén neses días para Inglaterra, a Londres, en ningún deles marcha Alejandro Viana. El quédase en Burdeos, e ao principio non sabía moi ben cal era o motivo de quedar, porque sorprendía un pouco, porque aí xa pouco máis había que facer, aquilo era desbandada, había un descontrol absoluto, non? E, afortunadamente, tempo despois, se publica un libro coa correspondencia do embaixador de México en Francia, donde aparecen cartas de Alejandro Viana a este embaixador, e donde el conta e di que cando os alemáns xa ocuparon a cidade, depois do armisticio, el decidiu quedarse porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo aos refugiados que todavía quedaban en Francia. É dicir, aplicaba esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco. E o fai sabendo que está poñendo en risco a súa propia vida. De feito, neses semanas seguintes empezan os secuestros, moitos coñecidos, de Companys, o presidente da Generalitat, dun amigo del de Pontareas, o doutor Fernández Vega, que tamén é secuestrado, enviado a España e fusilado 2 anos despois. Bueno, se producen todos esos secuestros que son coñecidos por todos os persoas, e na marco deses secuestros intentan tamén secuestrar a él por ser o director dun servicio que manexaba fondos que sacara a República de España e cos que Franco estaba moi obsesionado na súa recuperación. Intentan secuestralo, el mesmo conta unha carta, e afortunadamente por unha confidencia consigue evitar o secuestro por parte da Gestapo e da Falange. Inicia xa un periplo de cruzar Francia de oeste al este, esconderse durante un tempo á espera de ver a oportunidade de marchar co apoio dos mexicanos. O que consigue finalmente que é coller un barco en Marsella, e o que tiña que ser unha viaxe en barco de 15 días para chegar a Buenos Aires, pois para completar a épica e a odisea, que ahora está moi ben, non? De dicir, bueno, menuda aventura, pero que vamos, e que non había tregua, non? Para a tranquilidade, se convirte nunha odisea impresionante de un ano prácticamente de viaxe por Marrocos, por África, vivindo 5 meses dentro do barco en Dakar, en Senegal, porque non podían cruzar o Atlántico, non tenían permiso dos ingleses para cruzar, teñen que estar vivindo dentro do barco durante 5 meses, centros de refugiados, 200 eran españoles, o resto eran xudeos e de outros países, e onde él volve a ter a oportunidade, para algo serviu que se quedara, volve a ter a oportunidade de axudar aos refugiados que van con él, consigue 10.000 francos que le mandan de Inglaterra, que antes pensamos como farían naquela época, ¿no? Para transferir esos cartos e que conseguir telos e poder repartirlos físicamente entre os 200 pasaxeiros republicanos españoles que iban nese barco. Pues consigue prestar esa axuda
os devolven a Marrocos, os meten nun campo de concentración, os poucas semanas os liberan, e volven a intentar facer xestións para salir de Marrocos coa ameaza e incertidume de si poden ser devoltos por os franceses, o protectorado francés, a España, non? Bueno, ao final consiguen fletar un novo barco, non fletar un barco, senón unirse a unha expedición dunha organización xudía que salía a Portugal para chegar a México, non? Recordese toda unha aventura épica e unha auténtica odisea que moita xente se pregunta e como non se sabía todo isto, non? Como non se coñecía o personaxe e todo o que viviu durante esta etapa, non? Bueno, eu creo que o libro, si ten alguna virtualidade, máis alá de recuperar a figura de Alejandro Viana e contar a súa parte da súa vida, e tamén poñer de manifesto esta anomalía da democracia española, non? De como o paso da ditadura á democracia non se fixo correctamente aínda a día de hoxe, non? Non se fixo o traballo de recuperación, de memoria, de restauración da memoria de todas estas persoas que loitaron pola liberdade, pola democracia, non se fixo ese acto de xustiza, e ademais o curioso é que agora, casi 50 anos despois, cando se fala disto, ainda sigue sendo polémico, non? Máis sorprendente, que ainda se polemiza se debe facer ou non se debe facer, se reabrir feridas, etcétera, etcétera, non? E como este tipo de traballos tamén, precisamente por esa anomalía, si saen a luz, ou estas vidas, é por pura casualidade, como no meu caso, porque como avó falaba o tío Alejandro, e un día pensei non sei que, lle preguntei, porque senón nada teria acontecido, e isto estaría aí sepultado xa por sempre, para a eternidade, non? Entón, iso é unha cuestión que creo que se pon de relevo, o marxen de que, o que dicía antes Fernando, non? Do Schindler galego, non? Que así comercial, e certo que tamén se comenta aquí. Bueno, hai un amigo historiador que di que en realidade non é correcto dicirlo así, que en realidade Schindler debería que chamarse o Alejandro Viana alemán, porque Alejandro Viana é anterior cronolóxicamente a Schindler, non? Hai outros Schindlers, como Schindler portugués, Aristes de Sousa, ou Schindler mexicano, Gilberto Bosques, que é cónsul de Marsella, porque él ten moita relación, que están moi reconhecidos nos seus países, pero que actuaban baixo paraguas diplomático, porque eran diplomáticos en Francia, que ninguén lle resta mérito que fixeron, pero eran outras circunstancias, non? Bueno, Viana, evidentemente, non sei se pode chamar ou non Schindler, se é unha comparación moi correcta en rigor, pero evidentemente unha forma de entender que efectivamente tivo un papel fundamental para salvar a miles e miles de refugiados e para prestarles esa atención que tanto necesitaban. E hai unha cuestión máis, con isto remato, que é que o que se pode manifestar no libro son dúas cousas bastante descoñecidas, incluso no mundo das persoas que teñen interese pola memoria histórica, pola historia política do país, algúns mo teñen comentado, e é, por un lado, o tema do exilio. A xente pensa, bueno, acabou a guerra e os que se exiliaron, bueno, tiveron que pasar o duro trance de facer a súa vida fora da súa casa e da súa terra, non? E moitos se sorprenden cando descubren que cando cruzaron os Pirineos a 90.000 os meteron nunha praia, a 60.000 os meteron noutra praia, solo con alambradas, sin teito ni unha clase durante semanas, donde morreron moitos. Hubo xente que ainda foi peor o exilio que a propia guerra, é dicir, conseguiron escapar e despois moitos incluso atoparon a morte unha vez chegamos a Francia, non? Iso é algo bastante descoñecido, ese nivel de detalles e esa comprensión do sufrimento que implicou o exilio incluso desde o punto de vista físico, non? E a outra cuestión que tamén se revela de unha maneira neste libro é o mérito que tivo tamén o goberno republicano unha vez chega a Francia, non? Como un goberno derrotado é capaz, con recursos que consigue sacar de España por a previsión que tivo Negrín, ese famoso oro de Moscú que tanto se lle atacaba, como é capaz de montar toda unha estructura espectacular de atención sanitaria, de atención de alimentación, de roupas, de albergues, alquilan castelos para meter os mutilados, para darlle atención aos mutilados de guerra. É dicir, cumpren ou intentan cumprir con esa cobriga moral de darlle unha atención a todos aqueles que deran que loitaran para a República, que loitaran por a democracia e que de repente se miraban noutro país en condicións infrahumanas, porque os franceses evidentemente, bueno, sabemos o que pasa hoxe en día con os refugiados, pues imaginádemos daquela, non? Como ese goberno é capaz de montar esa estructura e como tantas e tantas persoas que a maioría delas, como Alejandro, podíanse marchar e facer a súa vida, deciden quedarse aí a asumir esas responsabilidades e asumir o coste psicolóxico que supón
estar en contacto diario con eses dramas, non? Porque ele mesmo di que recibe miles de cartas, centros de cartas cada día, que non é capaz de atender todo o que se está pedindo e se lle relatan dramas enormes, non? Que algúns os narra él na súa correspondencia, non? Bueno, como vedes, o libro non deixa de ser un acto de xustiza con Alejandro Viana e, por suposto, cos exiliados no seu conxunto. Para min é, por tanto, unha satisfacción porque, como decía ao principio, escribir un libro e facer a excepción foi como resucitar a Alejandro Viana, pero agora presentar o libro e saber que hai xente que o lee, pois ainda reforza máis esa sensación de resurrección, non? De que realmente se populariza e chega a moitas persoas que non coñecían da súa vida e dos seus valores, como decía antes Fernando, non? Tamén é importante que a xente teña referentes, e hai referentes como Alejandro Viana, que é un luxo que queden sepultados e esquecidos e que é necesario que os teñamos presentes porque efectivamente nos poden tamén inspirar na nosa propia vida. Pois nada máis, moitas gracias a Miaches, que o de resumir non se me dá nada ben e lamento moito, pero moitas gracias. Ben, pois, si queredes... Eu quería comentar un segundinho, porque me parece moi acorde, por favor, enrollar, que ali na Coruña, preto do campo de fútbol, hai unha rúa que se chama Los Hermanos de la Lejía. Esos hermanos de la Lejía, que eran de Ribadeo, o pai era de Ribadeo e nai de Castropol, e un deles xugou no Deportivo da Coruña, os fusilaron, os republicanos, obviamente, socialistas, no campo da Rata. Pero o maior, que se chamaba Pepín de la Lejía, o maior dos irmáns, conseguiu fuxir a Hispanoamérica. E conseguiu fuxir justamente no barco que fletaba en Neruda e se trata a ciudad de Milán. É dicir, ese irmán maior do Lejía fuxiu nos barcos que fletaban en Neruda. Pois seguro que Alejandro Viana lle entregou ali o pasaporte visado para poder marchar para... Esos eran de Ribadeo. Sí, eu tamén quería comentar algo relacionado con o que ti estás dicindo, porque tú falas de méritos, non? E que os méritos, pues, esos son de todos, porque de xente como esta, quero decir. Porque cando Neruda está intentando fletar o Winnipeg, ao principio tiña o apoio do presidente da República de Chile, pero logo o presidente da República tuvo moitas presións incluso por sindicatos e xente de esquerda que non consideraban que se tiña que gastar tantos cartos en traer refugiados españoles, non? E da que Neruda actuaba de xeito diplomático, tamén permaneceu aí, incluso poñendo cartos propios para rescatar a toda esa xente. Tamén foi... toda esa xente foi transportada no Winnipeg. Aquí hai un... Perdona, a mí é que me parece, por lo menos para mí, moi emotivo, que reitero, o Pepín de la Lejía, o maior, conseguiu salvar a vida justamente por isto que comentaches tú, dos barcos que fletaron en Neruda. A mí me parece moi emotivo porque era católico de Ribadeo. Chile foi o único contingente que acolleu, o do Winnipeg. Outra cosa que se pon moi de manifesto no libro é o papel de México. México é para quitarse o sombreiro, non? En México non hai nin hoxe en día exemplos na actualidade no que estamos vivindo, ao contrario, sabedes que aquí é todo pagarlle a Turquía, non sei que, e aquí que non me veñan con este problema. O de México é impresionante, a protección diplomática que lle brinda aos refugiados, o apoio que, como intenta darlle amparo a ese organismo que teñen os republicanos diante dos franceses, é algo increíble como acollen. A ver, que acollen o que dictan, tamén teñan os seus problemas internos. Hai momentos onde empezan a falar de que son demasiadas persoas e que eso, insertados no mercado laboral, poden empezar a ver, e os que están allí, e que son o goberno, o presidente Cárdenas e tal, pois é normal que non te digo, bueno, a ver se isto vai crear un problema interno no meu país e que vou ter unha resposta social porque a xente non entende isto, non? Ainda así, México dá todo un exemplo. Outros países non. De feito, México, cando os nazis invaden Francia, pide a moitos outros países que presten protección diplomática aos refugiados españoles porque eles mesmos se miran desbordados e angustiados da situación que se está producindo
e ningún dá resposta para sacar os refugiados, para fletar barcos baixo bandeiras de outros países, ni Argentina, ni Estados Unidos, ninguén, todos miran para outro lado, e México é o único país que está aí, e no libro se mira perfectamente, ata o punto de que incluso os servicios franquistas, é impresionante como incluso actúan contra os diplomáticos mexicanos en Marsella, cando xa Francia está ocupada por nazis e estaba o goberno colaboracionista de Petén, non? Hai incluso impunidade dos franquistas coa Gestapo e cos franceses, chega incluso, alcanza a que entran a registrarlle e a incautarlle documentación ao embaixador de México, consul de México, para saber que están facendo con os refugiados españoles, non? Con os refugiados republicanos. Entón, iso tamén é algo que é unha cuestión moi a destacar. Dúas cousiñas sobre o que dicía esta muller, que é verdade o de Wikipedia, que efectivamente ao final o goberno chileno ten dúbidas de si acoller. Non é menos certo que Neruda organiza moi ben aos refugiados polas súas categorías profesionais para vender que leva a xente moi formada. De feito, Chile, que é un país tamén de gran tradición pesqueira, onde a pesca é moi importante, moita da conserva de Chile é grazas á xente que viña da conserveira de Galicia nese barco, que se xente que ensinan a conservar nesas zonas de Chile que até agora, que ata ese intre non teñan as técnicas para facelo. E quería preguntarche, Roberto, si Alejandro pensou en algún intre en volver, porque no franquismo lanzaban globos sondas, non? De que non serían represaliados aqueles que volveran, etc. Si en algún intre antes de volver, nese ano 50 e pico, non? Pensou ou pasou pola súa cabeza de se volver ou non? Pois mira, sobre a primeira cuestión que comentabas, de feito no libro se fai unhas referencias, no traballo de investigación está moi analizado, os criterios de selección, tanto dos mexicanos, dos chilenos, hai países que se acollen intelectuais, por exemplo, Chile non quería intelectuais, ni quería persoas para a pesca, quería vascos e galegos, e tamén facían esa selección. Logo había un problema tamén político, non? Porque dicía que Neruda só deixaba que foran comunistas, pero os libertarios, os anarquistas, non les deixaba embarcar, non? Logo, o SEDE tiña tamén que xogar con iso, ya que o SEDE facía un reparto en función da representación dos partidos para que cada partido tivera un cupo e sacar as persoas que consideraban que podían ter máis risco. Logo, eses cupos se miraban alterados porque os países dicían, sí, pero eu quero este tipo de xente. Entón, era moi difícil casar todo iso, e aí Viana fai moito traballo coas embaixadas dos diferentes países para intentar xestionar ben iso. E sobre o que comentabas agora, bueno, no libro se fai unha referencia a un testimonio do meu avó que me di que, efectivamente, despois lle propuxeron dende aquí, lle dixeron a Alejandro que se viñera para Portugal, porque a miña familia, o meu avó e el tamén tiñan moitos coñecidos en Portugal, tiñan moitos negocios en Portugal. O meu avó sempre dicía que Alejandro tiña unha habitación nun hotel en Porto todo o ano, alugada, porque iba con tanta frecuencia que xa tiña a súa habitación ali. Entón, lle dixeron para irse para... E o meu avó non tiña xa correspondencia, porque todo que eran cartas, desgraciadamente, perderan unha mudanza e tal, pero el se acordaba, non? E me dixo, nos dixo, que non iba, porque non me fío de los lusitanos, decía. O sea, él non se fiaba, e iso que él fora condenado, teóricamente, pero claro, fora condenado antes de que fixera o que fixo en Francia. Él, cando se marcha para Francia, sabe que está condenado a desterro, que calquera se fiaba das sentencias dos franquistas, non? Pero bueno, fora condenado a desterro a 200 kilómetros por 10 anos, incautación nunha parte do seu patrimonio que poderán conseguir e tal. Logo, el, en realidade, o que fai en Francia é complicarse máis a vida en canto a responsabilidades, porque aí sí que pasa a ser obxectivo de intento de secuestro, de extradición, porque tamén se pide a súa extradición despois, cando xa está a Francia para os alemás, por o feito de que manexara ingentes cantidades dos fondos que a República, que o goberno da República sacara para Francia. Entón xa era unha responsabilidade engadida que non se tivera en conta na sentenza do ano 39, claro. Entón, el aí non se fiaba e permaneceu alá. Como o resto dos refugiados, pues bueno, tenían a esperanza de correr da Segunda Guerra Mundial e isto era un pouco a expectativa. De feito, a muller marcha para no ano 47, el chegou no 41, a muller ainda tardou 6 anos ia por temas familiares, porque a nai estaba moi enferma e quedou aquí atendendo, pero tamén porque estaban un pouco ainda a expectativa, non? De a ver que pasaba,
y si se restablecía a democracia en España, aproveitando a Guerra Mundial, que era a estrategia máis de Negrín, non? De resistir precisamente para intentar implicar ao Estado español tamén en todo o que era a Guerra Mundial. E no 47 xa se vai parar, e iso xa coincide realmente coa perda da esperanza, non? No 48-49 xa, cando as Nacións Unidas xa empezan a darlle as costas e xa empezan os primeiros acordos con Franco, empezan a vir os primeiros embaixadores para Madrid, aí xa se dan conta que non hai nada que facer e aí realmente xa asume, xa tiña 70 e pico anos, e morre con 75 anos, non 52, como decíamos antes, agora chegou a México e tiña xa 64 anos, non? Bueno, xa tiña unha idade, máis naquela época, e despois de todo o que vivira, non? Porque foran 5 anos terroríficos, non? Entón, bueno, realmente nunca tivo, e máis, ante a posibilidade ou a hipótese de vir para estar en Portugal con certas garantías, porque había persoas que lle daban garantías de que se iba a Portugal non o iban a entregar, pois non, se quedaba ali. Ele fixaría a súa vida ben, coa súa capacidade empresarial, comprou unha farmacia, uns de Pontareas que tiñan unha farmacia modesta e convertiu nun negocio próspero de distribución de medicamentos. Hubo moitos exiliados que montaron empresas farmacéuticas e laboratorios farmacéuticos, e el se meteu niso porque realmente como emprendedor valía para todo, daba igual que tiña que vender, non? E de feito contratou o alcalde de Pontareas, que estaba ali no exilio, de dependente da súa farmacia, non? Entón, bueno, ele ao final acabou morrendo ali e así foi a historia. Pero mira, Roberto, é entendible que non quixera voltar a Lusitania, non? Porque, vamos a ver, en Portugal había unha ditadura, Salazar, Caetano estaba pibe, que seguramente lo repatriaría, por moitas amizades que tuvera, non? Porque iso das amizades... Como se iba a fiar? É que iso das amizades xa se vivía na propia guerra. Cantos non escaparon porque había quen lle iba a dar protección, esta Lorca, non? Tantos que tiñan protección porque eran amigos dos sublevados tamén, su familia e tal, e ao final aí non ninguén se podía fiar de ninguén, para que iba a arriscarse, non? Pues quedou ali, a muller marchou para no 47, depois de 11 anos de separación, que se di pronto, e, bueno, e ali viviu os seus últimos anos de vida. Son un herói máis. Pois sí. É sempre a mesma melodía, Salazar e a súa democracia, con Caetano é a mesma porquería. As moscas cambian, mas a merda non varía. Sí, será. Bueno, pues nada, moitas grazas a todos e a... Queda moito máis no libro, digo para que o comprendan. Que queda... Ah, sí, perdón. E pensaxe en facer un librín ca biografía de... Como? Si pensaxe, se teste idea, facer unha biografía desde o principio. Sí, claro, ahora queda outra parte que pode ser máis interesante sobre todo para xente de Vigo, de Pontareas, porque é moi local, ainda que fala moito de como era él, de como pensaba políticamente, incluso para os municipalistas espectacular, o que a mentalidade avanzada que tiña como concelleiro de Facenda, como tinta alcalde no Concello de Vigo, a idea é facelo, sí, pero bueno, isto primeiro temos que intentar que o nome sexa recoñecible de forma máis ampla posible, logo será máis doado que teña sentido tamén publicar a outra parte como se fuera o primeiro tomo, empezamos por o segundo, non? El tomo da biografía. Pero na página web, alejandroviana.gal, aí tedes biografía resumida, tanto digamos telegráfica por anos, como unha biografía de 40 páxinas, donde está todo, aparte do 36 para atrás tamén para quen lle interese, tamén está aí. Moi ben, grazas.